O auditorio de Porto do Son quedouse pequeno para acoller as máis de 300 persoas que arrouparon a Miguel Mallán na súa presentación como candidato do Partido Socialista. Entre eles, o secretario xeral dos socialistas galegos, Gonzalo Caballero, quen destacou as cualidades do aspirante como mellor alternativa ao actual goberno municipal do Partido Popular. Nese acto, ademais de adiantar algunhas claves do seu proxecto, co que pretende mudar o xeito de facer política no municipio, Mallán presentou o número 4 da súa candidatura. Será Eduardo Carreño, ex-patrón maior de Portosín, que asume o salto á política como un reto ilusionante. Hoxe estamos aquí en Portosín presentando o número 4 a Eduardo Carreño, unha gran persona, unha persona moi implicada no social e traballador. En próximos días seguiremos presentando lista, tratando de sorprender aos veciños e as veciñas de Porto do Son. Bueno, pois en primer lugar agradecer a Miguel Mallán haber contado comigo neste proxecto tan ilusionante para o Concello de Porto do Son e despois, pola miña parte, un acto de responsabilidade moi grande na que eu vou aportar o máximo posible do meu traballo e esforzo para que este proxecto ilusionante vai adiante. Nas próximas semanas terá lugar a inauguración da nova sede do Partido Socialista, nun acto público no que se darán a coñecer tamén o resto dos postos de saída da candidatura.